Hoxe, de festa en festa, viñemos a Tabarrantes, en Ribadumia, a festa do Tinto do Salnés. Unha festa impresionante. Ides a flipar que as orquestas que hai, as mellores. Isto é ningún festival, E despois tamén o viño dis que está boísimo. Imos a probalo, vale? Veña, contámosvos. Como estamos vendo este ano os viños? Bueno, pois ainda non chegada a mitad da cata derradeira, é dicir, os 12 mellores viños que foron seleccionados na cata previa. E, bueno, lóxicamente estes viños son os mellores que presenta a añada e, bueno, como ven sendo tónica, cada ano se ven levando unha boa liña. O ano pasado non foi un ano moi, digamos, o máis fácil para a produción de viños tintos, pero ainda así, como traballo nas adegas, a verdade é que, bueno, que se ve un nivel bo de viños. Bueno, estamos catando moitas castes autóctonas e, polo tanto, según estamos falando dun caíño, dun mencía, dun loureiro tinto, dun espadeiro, claro, hai uns atributos distintos. De todas maneiras, nosos viños tintos autóctonos sempre destacan por eses froitos roxos, negros, ese frescor que os caracteriza tanto. Cando están aquí na final é por algo, pero bueno, os viños este ano non son un ano especial de viños, pero ben. Canto produce vostede? Bueno, sobre 4.000 litros. Bueno, unha botelliña a comer sempre cae, Home, depois depende da comida. Hai veces que non se sobra, pero hai veces que tamén falta. Bueno, vemos que está comendo pan para cambiar de sabor, claro. Hombre, Como está ben? lavar un pouco a lengua, para que les dá algo... Non vexo agua para lavar. Agua non, aquí non podemos beber agua. Agua non lava. Está prohibido. Mas que botarlle agua ao viño. Bueno, pues entonces nada, a beber e lavar con viño. Lava os dentes con viño tamén, non? Sí, penso que sí, non sei. Como está sendo a cata? A ver, contame un pouco. Moi ben, excelente. Vexo moitos números altos aquí. Cada ano millor.
E ademais o viticultor, en este caso as bodegas, apostando por o carácter varietal que aquí temos, creando unha diferencia moi marcada que eu os aplaudo porque o están conseguindo de que maneira. E este ano se nota máis que outros. Está moi igualado, non? Polo que veixo aí nos números. Xa fixemos unha precata. Na precata había uns viños todos moi buenos, entonces o que intentamos foi seleccionar os 12. Hoxe estamos con 12 que calquera deles podría ter o primeiro premio. De aí que os felicito porque non hai unha alternativa. Temos un abanico de alternativas que marca o ben que o estamos facendo aquí na zona. Aplausos por os viticultores, aplausos por os bodegueros e aplausos para esta organización que de forma tan sabia sabe saltar os viños de aquí do Salnés. Felicidades para todos. Que tal está o viño? Este viño está fantástico. Fantástico, mira como mancha aí, sí, señor. Impresionante, sí, señor. Non sei aquí o de Gisasola, que tal está o teu? Moi bo, moi bo. Moi bo color e moi bo. Mas meu debe estar, porque mira onde vai a taza xa. Mira o que nos queda da taza. E mira o que nos queda da taza. Temos todo o día, así que a seguir bebendo. Moi ben. A seguir disfrutando da festa. Gracias a vos, gracias a vos. Bueno, temos aquí a Xosé Manuel, o alcalde de Barro, que viñeche aquí a ver a competencia, a ver como a sacar ideas. O que facemos habitualmente, os que celebramos festas do viño, é intercambiarnos convites, porque é unha maneira de ver as melloras que fan en cada edición nos distintos sitios, que ademais como Barrantes, como Ribadumia, que leva tantos anos xa e que nos leva uns cuantos anos por diante nas edicións da Festa do Viño, pois, bueno, máis que nada por acompañar, por disfrutar deste tipo de eventos, e sempre é bo apoiar todas as iniciativas que temos todos os concellos de zonas de viño para promocionar este noso produto que eu creo que ben o merece. Aparte, con tantas festas de viño na zona, está demostrado que aquí é unha boa terra para todo tipo de viño. Está ben, ademais empezamos así, empezan en Ribadumia, empeza a festa de Barrantes, dentro de 15 días a de Barro, e logo xa veñen as demais, pero sí é certo, o Salnés e Barro e Alto Salnés, por así decir, somos unha zona dos viños de moita calidade e que cada vez se está demostrando máis, entón, bueno, pois é un recurso económico tamén para moitas familias que hai que apoiar, e desde os concellos pois é unha iniciativa creo que moi positiva. Fonte de saúde, seña da nosa identidade e causa deste cachondeo perpetuo. Xuras? Sí, xuro. Moi ben, pois polo poder que me otorga unha cantidade de tazas bebidas entre con amigos e familiares e outros que non son tan amigos, nomeote valedor desta honorable orden. Xa podes beber. Tamén nos tens que dar a túa opinión, a ver que che parece. Pouco a pouco hai que ter. Un aplauso para Patricia. Podemos a poner unha medalla máis un... E defender este caldo que desde rapaz pequeniño levo bebendo fillos igual, que se siga a tradición deste viño. E a ver se nos pon viño legal. Daño falla a agua que estropea os camiños. Todo, pero o viño nunca fixo daño a nadie. Nunca vin correr o viño polos camiños. No, eso é verdad, eso é verdad. No, polos camiños nada. Bueno, vamos a poner unha prova, a ver que se parece. Xa que está no comité de cata, é unha opinión moi respetable. Bueno, eran bastante mellores os que temos aquí, Bueno, estamos aquí con Carmelo, non? Sí. Cantos anos ten vostede? 97 vou facer. Vai facer 97? Sí. Non perdeu nunca unha festa? Nunca, nada. Sí. Nota calidad, dende fai anos hasta ahora? Sí, hai mellor calidad, sí. E cada vez perfeccionas máis o viño, o falta é poñelo a orde do día de poder legalizar o viño. Legalizarlo, eso é o que
Que diferencia hai de ahora fai 30 anos, por exemplo? No manejo que fan coa uva, como a coidan, entón dáse mellor produción, fai mellor produción, e mellor calidad. Como está indo a cata? De momento ben. Sí, que catan ali, os profesionales son do outro lado. E non catas nada? No, eu veño a facer bulto pouco máis. Eu paríme aquí porque vin, de repente, en todas as mesas, é o único sitio no que hai unha botella de agua. No, hai máis por aí, Espera que escondo, xa está. No. Listo, xa non se ve. No, pero todo o contrario, home, que hai que ir ensaugando pouco a boca, claro. Aquí xento que fai é limpiarlo con pan. Sí, escoiteino, sí, é certo. Pero bueno, con agua tamén vale, non digo? Digo, eu penso que sí, eu non son experto, pero bueno, de vez en cando hai que limpar un pouco o paladar para a seguinte cunca. Bueno, estamos aquí na festa do Tinto do Salnés. Bueno, que é unha honra ter unha festa como esta por aquí, non? Evidentemente, o viño é un dos puntos fuertes desta comarca e temos blancos e tintos, e todos moi bons. Falábamos antes co alcalde de Barro de que esta zona que é impresionante a cantidad de festas porque é impresionante o ben que se dá o viño, todo tipo de viño. Eu creo que é impresionante o ben que vivimos aquí. Temos unha gastronomía excelente e hai que regalo con viño, indudablemente. Falar da festa do viño tinto, e falar de Pontevedra, falar de Galicia, falar dun evento, a verdade é que só fai falta ver o que a xente que hai aquí e falar a verdade dun dos caldos que, bueno, que, como ben dicía o alcalde, está en proceso de a verdade, de legalización, porque ten que ser, a verdade é que esta é a nosa cultura, forma parte da nosa cultura da comarca do Salnés, e a verdade é que esta festa xa non é só a festa dos caldos, que co albariño, o tinto, sino que isto é no turismo. Isto vemos aquí xente de todos os lados que ven exclusivamente a carpa, a gastronomía, é dicir, vemos un sinfín de sinerxias. Isto que é un dos escaparates 100% Rías Baixas. E tive a oportunidade fai pouco de estar no camiño topime con uns peregrinos de Badajoz, e a frase deles era que vivisen el paraíso. É a verdade que nós vivimos aquí, que vivimos nun paraíso, que temos gastronomía, temos cultura, temos bo tempo, temos playas, o sea, temos todo o que se pode ter para vivir nun paraíso como é a comarca do Salnés, a provincia de Pontevedra, como non Galicia. Unha experiencia, como non, 100% Rías Baixas. Menequís. Parece Menequís aí los chavales de Pajarita, digo, no, vine idónea verdaderamente, pero bueno, lo que sí me tiene últimamente el corazón en el pecho es la actualidad. Pues quería hablar un poquito de la actualidad, estoy conmocionada, las noticias de los últimos días, sabréis, ¿no? No sé dónde vamos a ir parar, verdaderamente. Yo no sé si sabéis la última. ¿Sabéis que Maite Zaldívar y Julián Muñoz volvieron a casar? Lo sabéis, estáis al tanto. Yo me quedé de piedra pómez cuando me lo dijeron. Hay que tener unas tragaderas. Maite tiene que tener unas tragaderas increíbles. Tiene que ser por la pensión o alguna cosa, pero... No hay corona que tape lo de Genoveva, ¿verdad? Pero bueno, lo de Maite y Julián así es que es muy fuerte, es muy contra natura. Faltaba la Pantoja llevando las arras en esa boda para que fuera todo totalmente absurdo. Bueno, antes de nada también quería agradecer, ¿no?, al Concello de Ribadumia por contar conmigo este año, por ser aquí la pregonera de la LI, fiesta del Tinto de Barrantes. Ya son años de fiesta, LI, años, son muchos años, ¿eh? Gracias a las autoridades todas, a la organización, vecinos y vecinas, gentes todas que vinisteis, que dijisteis en vuestra casa, voy hasta allí, hasta Barrantes, que hay la fiesta del vino. Bueno, vinisteis a sacar la foto conmigo, sobre todo las de antes. Ah, estáis, bueno, vos pido paciencia, vais a tener que tener un poquillo de paciencia, sois muchos, y vos pido también que preparéis los bezons. Prepararme los bezons, los tenéis preparados. Bueno, porque, bien, porque yo suelo traer el datáfono, pero hoy me lo dejé en casa, era o la peineta o el datáfono, las dos cosas no me cabían en el bolso, dije la peineta va primero, ¿no? De todas formas, sabéis que yo los fotos las cobro, ¿no? Estás al tanto. El señor alcalde me dijo que esta fiesta era la más importante de la comarca. Me dijo incluso el albariño a nuestro lado es una berria. Me dijo, no digas nada. Me dijo, no digas nada porque nos va a traer problemas. Digo, yo no voy a decir nada. ¿Cómo voy a decir nada? No vamos a traer aquí un conflicto. Yo soy el culmen de la discreción. Entonces, ante tan magnánimo evento, vine ataviada con las más elegantes vestiduras. Además, luego la mantilla en la comida, pues ya me sirve de babero también. Me dijeron, ten cuidado las fresas con vino, que las estoy deseando de probar. Me dijeron, manchan mucho las fresas con vino. Como te caiga eso en la ropa, es más difícil de quitar que a Puigdemont de Waterloo. Es muy difícil de quitar. ¿Qué te puedes creer que ahora se mudó? Ahora que iba a hacer yo el chiste, se mudó. Ahora se mudó, está a 8 kilómetros de la frontera, ya está más cerca.
yo creo que el Vodafone le coge el de España ya. Es como cuando vas a TUI, que te coge ya el de Portugal, no sabes. Entonces, bueno, hablábamos de la comida de después, estoy deseando de llegar a la comida de después. Si me mancho tampoco pasa nada, porque una comida de gratis es una comida de gratis. También una botellina o dos que me dijeron que me iban a dar, también las voy a llevar con mucho cariño. Porque el vino de Barrantes, sabéis que vale para todo. El vino de Barrantes lo mismo vale para beber, que vale para cocinar, que vale para hacer cuadros, ¿verdad? Es una cosa que... Eso está muy bien. Está muy bien porque si el niño te está a pintar con acuarelas, de repente se la acaban, dices tú, ahora tengo que ir al chino corriendo, le dices, toma un poco de Barrantes, sigue pintando con el Barrantes, ¿no? O si tienes el cuadro en casa, pues le das una chupada y ya también te arregla, ¿no? Que bueno, le estoy a llamar vino, ya sabéis, ya hablaron antes un poquillo del tema este de la legalización, porque está la ciencia ahora de elucidar si el vino de Barrantes es vino o no es vino. ¿Verdad? Cuando se mete la ciencia por el medio es como cuando se te mete el coñado por el medio de explicarte ahora la guerra de Palestina, que no lo miraste venir y de repente lo tienes encima y no hay manera de quitarlo, ¿no? Entonces está la ciencia a averiguar si el vino de Barrantes es vino, pero ya falta poco, estar tranquilos. El año pasado faltaban 4 años, este año ya solo faltan 3. Entonces lo están mirando mucho, no vaya a ser que tenga efectos secundarios o alguna cosa que nos siente mal. También miraron menos alguna vacuna, pero bueno, están a mirar el vino a ver si es vino. Que el vino que se lleva a beber aquí muchos años, a ver si nos va a hacer algún efecto secundario. No, que yo te digo, no soy vinóloga, pero que por cierto, ir yo este año después de Lista Era, también fue una subida de nivel, fue una subida de nivel. El carajo, saber quién traéis para el año que viene. Yo estuve a pensar, podéis traer una influencer más grande que yo, que alguna queda, alguna hay, que tenga relación, vínculo con Galicia, ¿no? Estuve pensando, Victoria Federica. Victoria Federica... ¿Sí o no? Yo creo que podría venir Victoria Federica. ¿Qué pasa? Que ahora empezó a trabajar, que no tenía costumbre. Y entonces no sé si dará hecho, entiendo, yo no sé si dará hecho y dará venido, pero bueno, la podéis contactar. Entonces eso, nos plantamos en un... que le diga a Christine Lagarde, que le ponga así cara de chungo como ponía en la película, como en Asbestas, que le diga, Christine, o nos da la legalización o acabas como el francés, que si no visteis la película no os voy a hacer spoiler, pero no le pasaban. A mí cuando me dijeron que había una película que se llamaba Asbestos, al principio pensé, finalmente, una película que va a hablar de la problemática del amianto, ¿no? Cuánto uralita no hubo que tirar por culpa del amianto, del asbestos, ¿no? Luego me dijeron, no, es asbestas. Dije, ay, bueno, me interesa menos, pero también la fui mirando. Hasta siempre, un biquillo. Non te preocupes. Estame forzando, un poquinho máis. Xa está, pois mira, despois acabo. Aí, ahora sí. Ahora. Forte aplauso. Será un máis de nunca queres estar. Que é o que lle facedes para que este bo? Bueno, como dixen anteriormente, o primeiro é o terreno e depois a vendimia. É o cuidalo, vamos, pero a vendimia é fundamental. O viño ten que estar moi maduro. Este non é... Este viño é collelo maduro, non ten outra solución. E depois, a hora de, na bodega, saberlo traballar. Non ser enólogo, porque eu xa hai moito enólogo, pero hai que saberlo traballar. Cando empeza a ferver, baixar o viño varias veces ao día, porque hai moitas persoas que non fan. Eu baixo 4 veces ao día, particularmente. Entón, se fermenta todo, e o viño colle color, colle sustancia, colle da casca da uva, A xente quere apurar moito o viño, claro. A xente apura moito o viño. Sí. Isto dá traballo. Isto ten o seu traballo, ten a súa... Non é ciencia, pero ten o seu traballiño e hai que aguantar, a xente ten presa, ten presa. Quere beber viño novo rápido, non pode ser. No viño, en setembro non pode haber viño novo. Estamos co vendimia. Estamos aquí co notario de aquí desta festa. Bueno, contanos un poquinho como está sendo o traballo, a labor vosa. Pois ben, a verdade é que é moi agradable, o traballo que facemos todos os anos. Tivemos fai 15 días o que o acto de poñer as botellas e lalas todas, distribuílas para que non se sepa cal é cada botella, e agora simplemente sumando resultados. Xa temos premios, hai que mirar a quen corresponde, que ainda non está aberto. Ainda non miramos a correspondencia, sabemos o número do gañador, pero ainda non sabemos a que viño corresponde, que o teño aquí no bolsillo. Vale, e despois habrá que probarlo, non? Hombre, por suposto, por suposto. Bueno, pues miraremos a ver que número é despois e probamos. Perfecto, gracias.
Bueno, as miñas primeiras palabras son de felicidades, noraboa a todos os novos valedores. É unha ilusión nomear a valedores, pero sobre todo a estas persoas que tanto os merecen. Eu estou mirando para eles, Paco de Noia, o que pode ser Pacucho, dúas persoas que levan nas catas do viño do Quinto dos Salnés, exaltación das variedades autóctonas, prácticamente dende o seu inicio, e hoxe que sexan novos valedores é unha gran satisfacción. Tito, Olimpio, como queiramos chamar, que sempre estás aquí en Ribadumia, que os teus amigos bueno, pois fixeron ese traballo de dicir, pois aquí hai unha persona nun concello cercano que debe ser valedor. Moitas gracias, Tito, e todo o teu equipo. E, por suposto, Carlos da Illa, unha excelente persoa, un excelente valedor e aparte unha desas persoas que promociona pois estes viños. Juan Rial e aparte tamén Marina Porto, moitas gracias tamén. Marina, o ano pasado foi o primeiro premio da Festa do Viño Tinto. Este ano, pois a ver quenes son pois eses premios. Bueno, virtudes, noraboa, felicidades, gracias por estar aquí en Ribadumia. É unha satisfacción para nós poder contar aquí coa túa presencia. Felicitar aos catadores, ás persoas que presentaron os viños, aos adegueiros, a toda esa familia, porque gracias a eles pois estamos aquí celebrando pois esta 51 Festa do Viño Tinto e exaltación das variedades autóctonas. A festa vámola facendo ao largo ao largo dos días, non? E a todos eses locais hoteleros, como poden ser a Peneira, Mar de Viñas, os Castaños, Lareca, o Che, Santiaguiño, o Náutico, que son persoas que presentaron as súas tapas, que todas estaban moi boas e excelentes. O gañador pois foi a Peneira, felicitar por suposto a Peneira, pero por suposto a todas as persoas que nos axudan a facer pois esta festa, esta edición e este concurso de tapas e petiscos que para nós é moi importante. A festa facémola un grupo de persoas. Temos que destacar o Concello de Ribadumia e todos os veciños temos que estar agradecidos a esta comisión organizadora. Hai máis de 20 persoas traballando ao longo deste mes. Están facendo un traballo excelente. 20 persoas sin contar cos concelleiros que aparte pois tamén nos involucramos en todo este traballo. Por lo tanto, para todos eles, un forte aplauso, porque sin eles sería moi difícil solicitándolle que estamos traballando nelo e xa levamos uns anos traballando nele as autoridades competentes que nos axuden a regularizar esta variedade que é moi importante para Ribadumia, moi importante para o Salnés. Para nós é imprescindible a regularización desta variedade, que sexa canto antes. Somos conscientes de que hai unha fecha encima da mesa na que se pode conseguir ese objetivo, pero temos que seguir traballando. Somos conscientes de que este tipo de variedades se están comercializando en outras partes de Europa, que van a ter un protagonismo importante, polo tanto, tamén queremos que o Salnés, que queremos a Ribadumia, pois que pois esta variedade pois tamén este registrada no registro de variedades para poder facer unha festa incluso máis e mellor. Por lo tanto, delegado, solicitamos unha vez máis, o facemos cada ano, solicitamos que nos axudes precisamente a regularizar esta variedade nos próximos anos. Ainda que falábamos en torno a 27 e 28, nos habían dito as anteriores autoridades, pois temos que seguir traballando, se poden reducir os prazos, que a veces non é fácil, pero sí que temos que conseguir ese objetivo. A 51 Festa do Viño Tinto, por moito que queiran moitas persoas, se fai é porque hai 51 anos de traballo dos nosos pais, dos nosos abuelos, dos nosos bisabuelos, e a 51 Festa do Viño Tinto é a festa máis importante de Ribadumia e unha das festas máis importantes do Salnés. Nada, moitas gracias, a disfrutar e noraboa. E moitas gracias a todo este equipo. Sí, señor alcalde, ¿no? Este ano a pregoeira pois foi a Virtudes, non? Sí, Virtudes de Galiñanes do Aval, que tal? Bueno, contanos como foi como te chamaron, a ver, chamaronte un día? Bueno, pois contactaronme do Concello de Ribadumia porque eu xa estou tendo un poquinho de repercusión, non sabes, nas redes sociales, sobre todo, e bueno, chamaronme eu encantada, o que dixen no pregón, como iba a decir que non, a Ribadumia non lle podía decir que non, era imposible. E agora, dime verdad, a Virtudes gusta o viño tinto? Por suposto que sí, pero non me biches beber aí, bebín un poquinho para non salir rodando, pero ahora penso beber un poquinho máis na comida, sí que me encanta. Nada, me encantado. Ahora queria facer unha pregunta a María. Sí.
María, o apelido é? Foscaldo. Foscaldo. De onde Sí. ven ese apelido? O apelido é italiano. Ah, vale, Italiano. vale. Sí. Miña familia paterna é argentina, pero italo-argentina. Entón, pois iso, é italiano. Pues moitas gracias por vir a María e máis a virtudes. Gracias a vos por entrevistarme. Un biquiño para todos. ¡Mua! Eu quería saber como te inspiras ti para facer eses cuadros con viño, porque aquí este home fai cuadros con viño. Eso é, home, é fácil inspirarse, solo que a xente que nos rodea na comarca que vivimos, a aspiración cae sola, obviamente. Pero, por exemplo, se che ve algún que di, hostia, está tirando viño aí, me cago en Dios. Escoiteino moitas veces, estás estragando viño para beber, non sa... Bueno, eso escoiteino a diario, miles de veces. Pero os cuadros quedanche perfectos, claro. Intento, é mellorar e evolucionar todos os anos, por menos intento. Bueno, pues de seguir pintando igual de ben, que, bueno, Graciñas. con viño tinto, claro. Eso, tinto, ten que ser tinto. O branco non funciona, Canto viño produces máis ou menos? Pois 3.000 litros, máis ou menos. Depende do ano, eso depende moito do ano. Eu quero saber unha cousa, porque din que ainda non está legalizado este viño. No. A ver, por qué? Cal é o motivo de que non se legaliza? Pois bueno, será cousa de política, digo eu, non? Porque, entonces, por que non se considera viño? Cal é o motivo? Porque é híbrido. Non é, vamos a ver, non é como o Caíño, nin o Espadeiro, que son viños autóctonos logo, non... Pero salir da parra... Sí. Sí. Eso bueno, sí. estáis nesa lucha a ver se conseguides que... A ver, aí o alcalde témolo aí encima, a ver se ten por moitos sitios o Barrantes é un viño que se conoce por moitos sitios. No, pues a ver se para o que ven temos etiqueta do viño. A ver, hai que meterlle caño ao alcalde. Vamos. Claro, pasa que como Barrantes ainda non está legalizado, pues hai que ter tamén un toque, ¿no? Nada, por eso, pero bueno, legalizar pronto, ¿no? Sí, seguro. Ti crees que sí? Penso que sí, é unha... que están luchando aí, que están a punto, pero bueno, a ver. Bueno, que tal está parecendo a festa, non? Pois un éxito total. Sí. Xa ves, está todo cheo e... Moita xente, moita festa, bueno, orquestas aquí as mellores de todo Galicia, exactamente. Que máis se lle pode pedir? Un pouco máis, a verdade que se procurra moito. Exactamente. Non teñen viño legalizado, pero sí que en marzo é unha festa que flipa. Efectivamente, o viño sin etiqueta, pero bebes igual. Bueno, estamos aquí con Carlos Iglesias, que, bueno, foi alcalde da Illa de Arousa, ahora estrenase como valedor do Salnés, do viño tinto. Contanos, que eso para ti que é un orgullo, supoño. Home, lógicamente, pois eu levo toda a vida vindo a Ribadomia, teño moitos amigos aquí, é un pueblo que coñezo a perfección, e bueno, pois este ano consideraron distinguirme, incluirme na orde de valedores, cousa que eu agradezo enormemente aos organizadores, e bueno, un orgullo é a seguir defendendo o viño tinto como sempre. Aparte que están facendo sempre unhas festas aquí impresionantes, non? Sempre, a min é unha das festas que máis me gusta da comarca, é unha festa moi tranquila, moi bo ambiente sempre, e ainda arriba temos bo tempo, pois que mellor. A comarca do Salnés caracterízase polo número de bodegas e pola extensión de viticultura. Neste caso estamos celebrando viño tinto, tinto de Barrantes, e logo temos a gran produción que é Albariño. Meaño, aproveitar para promocionar a festa do viño de Meaño, que é o 19, 20 e 21 de julio deste ano. Apuntada aquí, a julio, É dicir que o produto, o viño, ten que ser algo máis que un produto, ten que ser un elemento dinamizador da comarca do Salnés. E así, entre todos os concellos, o estamos logrando. É a primeira que veño e encántame. É a primeira vez, onde ves? Sí, veño de Laracha, da Coruña. Sí. Sí. Para volver, claro.
para volver, E quedas a noite, porque agora non vas a marchar para lá. No, ahora non, ahora iremos comer aquí ao lado e despois iremos indo pouco a pouco. Bueno, que tal está o viño? O viño estáche bastante bo, o problema é que mancha. Probáchelo xa. Sí, por dentro e por fora. Sí, non, a camisa tamén a probou. Sí. Enseña aí, a Mendonte de Torjón, enseña. Veña viño. Hai que vir a probar un pouquiño viño porque Vale, dicen que está moi bo. Onde está a tua taza? A ver, que non a vexo. A miña taza ten ali o meu confiscada. cuñado, porque esta agua é daqui do meu Vale, que pequeno. susto me deces, pensei que era tú, dijo, Esta agua é do meu pequeno, entonces, vamos a tomar ahora un pouquiño de viño que... Claro, que non te vexo bebendo ajo, Non, mira, xa me roubou. Estamos aquí co presidente da Deputación, aquí nesta festa do viño, aquí en Barrantes, festa do tinto de Salnés. Bueno, que se está parecendo? Conta. Bueno, pois eu primeiro que teño que decir que é a primeira vez que veño como presidente da Deputación á festa do viño tinto, e a verdad que un orgullo poder participar e compartir con todos os que aquí están hoxe e tamén cos adegueiros, cos excelentes adegueiros que hai en torno á variedade autóctona do viño tinto de Barrantes. Sí, que sendo unha variedade autóctona fai unha festa impresionante, porque vamos, todos os anos cada ano mellora. É que isto ano a ano vai a máis. O ano pasado eu estivera con outras responsabilidades, este ano, bueno, pois o ambiente xa se ve, e non só eso, senón que todo o que hai en torno ao viño durante todo o ano, un poucos que seguimos o que se fai, por verse que vai a máis. Esperemos que se culmine co que decía o alcalde, ese recoñecemento para crear pois todo o que sexa necesario para poñelo todavía máis en valor, se cabe, a este excelente viño. Sí, porque como dicía no pregón, a rapaza, pois se é uva, faise viño, porque non se recoñece como viño, non? Ven da parra, tamén. Bueno, eso, a verdade é que aí xa hai uns requisitos, sobre todo de cuestións técnicas, que exixen a todas as variedades que deron estos, por lo tanto, eu entendo que eso é comprensible, pero os pasos hai que empezalos a dalos para chegar ao seu fin. E o Concello, neste caso de Ribadumia, co alcalde á cabeza, foi algo no que se está involucrando e eu creo que vai a conseguir ese obxectivo. Estamos aquí con Agustín, delegado da Xunta en Pontevedra. Bueno, contanos un poquinho como se está parecendo esta festa. A verdade é que facía moitos anos que non viña a festa, estuvera aquí, bueno, xa digo, hai uns anos, e a verdade é que todo foi a mellor, estou encantado de compartir este día pois con toda esta boa xente de Ribadumia e do Salnés, e a verdade é que non se pode pedir máis a unha festa pois gastronómica ou de viño como neste caso, non? Bo tempo, moita xente, bo ambiente e xa digo, moita cordialidade. Sí, falábamos de que, bueno, esta terra ten un mogollón de viño de todo tipo de variedades, de feito hai moitos alcaldes aquí de outros concellos están dicindo de que esta terra debería de dedícase ao viño. Entonces, bueno, como que é moi productiva. Eu que son dun sitio de viño tamén, pero a menor escala, non? A verdade é que me chama moita atención de que nesta terra dos Salnés non hai casa prácticamente que non teña a súa plantación, verdad? E polo tanto, eu creo que iso é moi bo, tanto para o sector, é moi bo para as economías particulares e é bo en definitiva pois para a provincia de Pontevedra, non? E polo tanto eu creo que é un sector que debemos seguir defendendo, que debemos seguir mellorando e que debemos seguir pelexando para que siga cos bons resultados que está a ter, non? Sí, pois nada, pois a disfrutar desta festa do viño, desta festa da Galicia. Moitas gracias, seguiremos disfrutando dela durante o día.
Bueno, estamos con Lino da bodega Arbelos, primer premio da variedade autóctona con cariño tinto. Bueno, contanos un poquinho, cal é o truco para ter o mellor viño? O truco é que teu pai che enseñara unhas cuantas cousas e tratar ben a uva, cultivala ben e a partir de aí facer o que che enseñou o teu vello, e pouco máis. Hai que seguir a tradición e elaborar o que che dá a viña da mellor maneira. Uns anos despuntas e outros anos estás un viño máis normal, pero bueno. Bueno, este ano teu foi o mellor. Este ano parece ser que sí, gustoulle os paladares de todos os catadores. Bueno, pues vamos a ver se disfrutámonos tamén dese viño. Eu espero que pasedes polo stand e que sigades na festa disfrutando a festa, o viño, a música e todo. Que peso está. Bueno, estamos con Paco. Sí. Como se chama a túa bodega? A túa bodega A miña bodega é particular, é unha bodega... chamase Paco. Paco Nolla, que é o único que se conoce ali e punto. É o teu viño mellor Barrantes deste ano. Bueno, se algunha vez máis, pero bueno, é a segunda vez que eu levo o premio. E cal é o truco? O truco non é ningún. Hai que ter terreno bo, as cepas como hai que ter, facelo o viño, elaboralo o mellor posible, non ten truco ningún. O viño de Barrantes non ten truco ningún. Eso é fatalo pouco, non? Eso é fatalo pouco, exactamente. Non, ahora va teña moito produto. Non ten moito produto ningún. No. É que sepa ben, é que sepa ben. E despois o que lle guste o sabor que ten o viño. Bueno, eu se agora quero ver que ese viño sea o mellor, onde teño que ir a probalo? Pois a miña casa. A miña casa non, a da muller, porque prácticamente eu vivo na casa da muller. E logo a muller vinde salía a curro, e vindos un día, chamádenme sin problema ningún. Pois eu vou ir que vou probar a ver se é verdad que é o mellor viño. Sí, non é sin problema ningún, sin problema ningún. Pois pido o teléfono despois. Non hai problema ningún por vir ali. Enhoraboa, enhoraboa. Alégrome. Vaya festaza aquí, bueno, contanos un poquinho como foi todo isto. Pois a verdade é que estamos moi contentos. A verdade é que partimos desde a mañán se cataron os viños, tuveron eses seis os premios, eses 6 primeiros de variedade folla redonda. Ademais, hai que dicir que 2 viños premiados foron precisamente de valedores, de Juan Rial e de Paco de Noia. Por lo tanto, quere dicir que os valedores o mereceron, porque iso é gracias ao traballo que veñen a facer pois durante todos estes anos, e neste ano pois se culminou primeiro que fosen valedores e segundo que fosen pois premiados, un co primeiro premio e outro con terceiro premio. Por lo tanto, pois a verdade é que estamos moi contentos, vemos un ambiente pois moi favorable, vemos que a xente que está contenta, que está leda, e só nos queda pois desexarlle que, bueno, que na próximo ano, na 52 edición, pois que volvan a asistir a esta comida, a este evento, a este xantar oficial, que, bueno, que a verdade é que pois aquí xuntar 1000 persoas, iso quere dicir que a xente pois esta festa pois é un atractivo gastronómico importante. Por lo tanto, eu creo que no seu conxunto pois estamos moi contentos. Vemos que na carpa onde están os distintos viños, os distintos stands, pois hai unha afluencia de público moi importante, e polo tanto eu creo que temos que rematar estando contentos e sobre todo agradecendo a comisión organizadora ese traballo e esforzo que fixeron para que isto pois se poida ser pois unha festa para todos os veciños e para todas as veciñas. A mí solamente me queda agradecerlle a todas as persoas que se implican nesta festa, porque gracias a eles pois cada ano é un éxito pois máis un éxito cumplido, non? E sobre todo cando tratamos de mellorar aspecto ano tras ano. Por lo tanto, os
resumen final eu creo que é moi positivo, agradecerlle pois a todos os veciños e veciñas a súa participación, cada un pois no seu aspecto que pudo axudar precisamente a que se fixese esta festa e polo tanto pois nada, desexar que para o próximo ano, para a próxima edición, a 52 edicións pois volva a ser como mínimo este mismo éxito deste ano. Bueno, acabamos de comer, estamos cheísimos, así que íbamos a descansar un pouquiño. Aproveitamos para facer un pouco de publicidade e despois volvemos, que a festa non acabou, aquí seguimos en Barrantes, que a festa do viño do Salnés, así que esperad aí un pouco, vale? Vimos, veña. Convídante a festa do tinto do Salnés. Barrantes Mobiliario, solucións e mobiliario e decoración de todos os estilos, con prezos únicos no mercado. Maribel Moda, deseño e complementos para vestir con elegancia nos teus eventos deste verán. 14 electrodomésticos, calidade e bons prezos en grandes e pequenos electrodomésticos e artigos de decoración. Restaurante Tío Benito, platos con tradición e cociña caseira dende hai 40 anos. Autoescola Barrantes, ensino de calidade coas últimas tecnoloxías, formación de CAP e mercadorías perigosas. Centro de Día Mimosas, intervención especializada, atención psicolóxica, actividades terapéuticas e transporte adaptado, en Barrantes e no Grove. E Recambios Romai, todo para o automóvil e a industria, as mellores marcas para o óptimo funcionamento do teu vehículo. Pois seguimos aquí en festa dende Barrantes, festa do tinto do Salnés. E como en toda boa festa, pois ten que haber boa música. E aquí este ano pasáronse, porque mira, Panorama, París de Noia, o Combo, e un tributo a Juan Pardo, como no? Pois aquí vos queda isto, e máis grupos, esperad aí. Alguien caminando por mi huella viene repitiendo lo que yo, y eso no está bien, amigo mío. Cada cual que escriba su sendero y canción, no es que me moleste que me sigan, porque a fin de cuentas quién soy yo, un caballo andado que defiende su potro y camino, su yegua y su voz. Caballo que te acercas a mi yegua, porque vienes pateando, porque llama su atención. Sabes algo viejo y ya cansado, provocando en su galopes a este pobre corazón. Podrás en un futuro no lejano cortejar mi yegua blanca, que sepas que no estoy, porque si tú eres joven no eres sabio, hay que darle tiempo al tiempo y aprenderse la lección. Porque si tú eres joven, yo soy sabio, caballito que galopa. No es más fuerte aquel que grita mucho, ni es bueno correr sin más ni más, porque hay que llegar teniendo vino. Vos sois moi fan de Juan Pardo, non? Sí, la verdad que sí. E que vos está parecendo? Bien, nos parece muy bien. Sábelas todas, sabédelas todas. Estamos pasando muy bien. Pero Cumpleaños, está de cumpleaños y venimos a felicitarla hoy aquí. mañana estás de cumpleaños. Bueno, pues que vaya regalado, Para decir que somos de verdad, pero al cantar os necesito sueltos, quiero el grito abierto, amigos míos. ¡Rivadumia! Encantadísima. Gusta xa Juan Pardo, non? Moitísimo. E que te parece o tributo este que lle fan a él? Maravilloso. Maravilloso. Sí.
de E que verdad. se está parecendo a festa daqui de... Hai 30 e algo de anos que estuvo Juan Pardo en Ribadumia. Ese me dixeron no campo de fútbol. 33, sí. Tu veches aí? Sí. Era máis xoven, claro. Como todos. A xente emocionándose. Vamos, que vos pareceu? Bueno, lo hemos pasado maravilloso. Ese público entregado cantando todas las canciones, la verdad es que, vamos, nos ha dado un chutazo de energía maravilloso, ¿verdad? A verdade é que, mira, díxeno no concerto en máis dunha ocasión, tiñamos a data marcada en fosforescente porque de verdad que tiñamos ganas de vir. Tiñamos ganas sinceras de vir a Ribadumia, de disfrutar da súa xente, de disfrutar destas festazas que son maravillosas e, bueno, ao final, pois, non defraudou para nada. Para nada. Bueno, que sepedes que a xente estaba emocionada, cantando as cancións todas, vamos, impresionante. Se notou. Es fantástico, ¿verdad? una vibra. Cuando notas esa conexión con el público, el cariño que tienen a mi padre, se saben todas las canciones, bailan. Y, bueno, la verdad es como si estuviesen en el escenario con nosotros. Es maravilloso. sí. Un público estupendo. Vouche dicir unha cousiña que me chivaron. Fai 33 anos teu pai tocou aquí. 33 años, qué maravilla. Pues mira, con el broche de oro que ha venido aquí en el escenario con nosotros. Teño 34, imagínate. Teño un aniño... Pues imagínate. Imagínate, toda una vida. Así que nada, teu pai é moi querido aquí, así que enhoraboa por ese tributo que estades facendo, porque, bueno, é moi querido aquí e en toda Galicia, verdad? Bueno, gracias a vos, de verdad, gracias ao Concello por contar con nós, e gracias a Xunta porque, bueno, fai unha colaboración absoluta a Xunta de Galicia para que estemos aquí para poder levar a cabo este macroespectáculo, porque ao final é un macroespectáculo e para poder leválo por moitos puntos de Galicia que este verán está cargadiño de festas como estas que van a ser super emocionantes. Nadie la quiere ir a buscar. Anduriñala y Amparo, los que allí vemos, por mar pronto al puerto, por favor. Y un abuelo está junto al hogar. Abuelo está junto al hogar. Ay, me sonríe con maldad. Ay, me sonríe con maldad. Ay, niña es joven, volverá, ya lo verá. Es un pajarillo sin pluma. O viño é da beira do malo. A ver, enséñame a lengua aí, bota a lengua para fora, bota a lengua. No, acabo de empezar, isto é boa cousa, É boa cousa, está bo? Está bo, está. Recomendas a todos que veñan? Home, claro, pero que o collen ali onde o collemos nós. Bueno, pois por que veñan todos. Todo o mundo. Aquí nesta festa non pode faltar nadie. Nada. Aquí que veña quen queira, que isto é gloria. Que tal está o viño? Está bueno. Está bueno. Sí. De onde eres? De Marín. De Marín? Sí. Vale. Ves aquí a propósito ao viño ou ves porque coñeces a alguén? Venimos aquí a propósito al vino porque ya estuvimos un montón de veces aquí en esta fiesta. Las orquestas están muy bien. Hoy está el Cubo, está el Combo Dominicano, está genial. Y el vino y todo lo que sirven por aquí y la gente está muy bien, todo genial. Riquísimo. Está riquísimo. Oh, está una maravilla. Vais a solo, Esta é da Folla Redonda. É de Folla Redonda. É da Folla Redonda. Coñécelas aquí a Folla, pois. Mira.
Cuidado, isto non fai a... Por que sabes que é de folla redonda? Porque eu son daqui, como non vou a saber que é de Folla Redonda? A ver, se eu son Eu eso non sabía, Eu son daqui. O que... Parece tamén teñen tinto Barrantes e non sei, non distingo. Folla Redonda? Si, de folla non sei. Folla, non sei. Ai, pero é da Folla Redonda, a cepa da Folla Redonda. Porque senón teria que ser de Viño do Condado. Ou do outro lado. Para mí. Bueno, vamos a probarlo, veña, va. Brindeilo. A ver. Veña. Está buenísimo tú, ¿eh? Mira. Oh, mamá, Jesús, mira. Mira como la rimea tú. Eso é bueno. Está boa, Esta leva poucas mal de sulfato, Leva poucas? Moi poucas, Este, por lo menos, levaría o primeiro premio. E cantas manchas de sulfato lle das, tío, teu? Canta claro, a ver. 4. E a veces, cando se me escapa unha, doulle 5. Porque, por si acaso, hai que botar. Por si acaso, sempre. Pero sabes o que prestaba isto? O mellor un pouco de pimentos habaneros ou jalapeños. Tírache. Eso tira do teto, para beber un poquinho máis. Vai enfriar o pulpo, Elo é que anda. Ando aquí a preguntar, a ver, porque se non é de nadie o pulpo, levo eu, Lévalo ti, vamos a comer nós, Pois apura para que enfríe, Ti espera, claro, pero está da duro. Hai que falar menos e beber máis. Estou falando con este home que o vou facer, non? Que tal o viño, ben? Bueno, non está mal. Vais a ver, non? Vai. É que o pulpo mellor. É que claro, eso é fatal xa. O sulfuroso adiantouse e tuve que botarlle unha man. Sí? Sí. Cago, pero todo moi ben, A man por dentro tamén lle botache, non? Sí, botelle... Ou comeches chocos? No, botelle man ao tinto por diante e por detrás, non sabes? A ver, señor dentes aí. A ver a nada. Ya, mío, pero... Cuidado co dedo, cuidado co dedo que está mal aí. Amarre de ti. Non me dá, man, non sei por onde te agarro. Amarre de un poquinho, home. Bora, espera. Diar mío. Autóctono. Autóctono, non se bebo. Ten moitos sulfitos, esto. El combo dominicano, un año más, porque el año pasado estuvisteis, ¿no? Sí, llevamos ya varios años consecutivos viniendo. La verdad que encantadísimo porque aquí el público siempre nos acoge demasiado bien. Debe ser que, bueno, lo hacéis muy bien, claro, para que lo hacéis muy bien para que os llamen todos los años. Gracias, es lo que intentamos siempre, llegar al público y que disfruten con el espectáculo. Yo tengo una preguntita, ¿sois todos canarios? No, todos no, pero hay unos cuantos canarios, habemos unos cuantos. Yo soy canario, mi compañero es canario también, tenemos unos cuantos más canarios, pero la mayoría son dominicanos. Y ahora estáis todo el verano ya por aquí de gira en toda Galicia. Estaremos hasta octubre, sí, mitad de octubre, unos 5 meses más o menos, solemos estar por aquí, dándolo todo. Pues nada, a disfrutar hoy de la fiesta, que lo paséis bien vosotros también y que hagáis pasarlo bien a todo el mundo. Muchas gracias, saludos. Chao. Buenas noches. Vamos a gozar, ¿sí o no? Vamos arriba. Cantando, dice. Vamos bien. Quisiera portarme bien, pero no más no se puede. Cuántas veces he jurado alejarme de las nieves para este fin de semana. Yo pienso en la cristiana, pero me entró una llamada, una que yo no esperaba. Eso me puso a pensar. Dice. Ves aquí todos los anos. Home, a duda ofende. A ver, como aquí hai xente para que o ano que ven veñan á festa. Aquí, sobre todo o pulpo. O mellor de todo o pulpo. O pulpo, os cubatas só de menos, pero o pulpo... E o viño? O viño un manjar. E a festa tamén, as orquestas que... Chapó. Tanto o combo como a cubo, todo unha maravilla. Aquí hai que vir a darlo todo. Está ben esta festa. Menos los controles. Hai que oír taxi. Do resto está todo fantástico. Porque me está llamando. Tiene mi número de todo.
Pois ata aquí a festa do Tinto do Salnés en Barrantes. Unha festaza, unhas orquestas impresionantes. O viño estaba caralludo. E nada, se credes, pois viles po ano. E se credes que vayamos á vosa festa, pois só tedes que chamar ao 986-710741 ou mandar un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos na seguinte festa. Convídante á Festa do Tinto do Salnés Barrantes Mobiliario, solucións en mobiliario e decoración de todos os estilos, con prezos únicos no mercado. Maribel Moda, deseño e complementos para vestir con elegancia nos teus eventos deste verán. 14 electrodomésticos. Calidade e bons prezos en grandes e pequenos electrodomésticos e artigos de decoración. Restaurante Tío Benito. Platos con tradición e cociña caseira dende hai 40 anos. Autoescola Barrantes. Ensino de calidade coas últimas tecnoloxías, formación de CAP e mercadorías perigosas. Centro de Día Mimosas. Intervención especializada, atención psicolóxica, actividades terapéuticas e transporte adaptado. En Barrantes e no Grove. E Recambios Romai. Todo para o automóvil e a industria. As mellores marcas para o óptimo funcionamento do teu vehículo.